Evocación. Agora que emprendiches navegación de altura, sen cartas nin sextantes, polas rúas celestes cara ao Santo Grial, nunha adorna araucaria, igual a ti en idade e en materia de morte. Agora que dominas os espacios e é posible o feliz refrixerio nas fontes onde agroman os ríos benamados do pico dos Ancares, onde é sagrado a Cebro, a Santa Tegra, rosácea de 6 pétalas na chuvia occidental, e podes contemplar o río Miño fluindo entre dúas terras labios dun cancioneiro. Evocámoste agora en trasalba de acantos e loureiros, acrópole da patria, ideas que tomaron forma de identidade, nese xeito de amor que chamamos Galicia, nesa cítara gris, nesa música escura e luminosa que nos traspasa ao norte, nesa sorte de morte. Moi boas tardes a todos e a todas. En nome da Fundación Otero Pedrallo e como presidente de honra da Fundación, cargo que lle corresponde ao presidente da Real Academia Galega, moitas grazas a todos pola presenza. E moitas grazas ás autoridades. Non as vou citar todas, porque senón aquí facemos unha longa ringleira. Se acaso o presidente do noso Parlamento que nos acompaña e o resto, que son, además de autoridades, son amigos que nos consta que dende hai anos veñen apoiando esta fundación e veñen apoiando os traballos desta fundación. Hoxe é un día moi especial para nós, é moi especial para min, teño que dicilo, e estou seguro que é moi especial tamén para compañeiros da Real Academia Galega que están presentes, porque homenaxeamos, porque a Fundación Otero Pedrallo decidiu homenaxear, e eu entereime despois das deliberacións correspondentes da súa xunta, do seu equipo de goberno, como é pertinente nestes casos e como se fixo en anos anteriores, imos homenaxear a unha das grandes e das máis queridas por todos nós, a Luz Pozo Garza, como poeta e como persoa. Non sei moi ben onde poñer o principio, se na persoa ou na escritora, na poeta. Como poeta, a súa obra está aí, logo falará disto pois a nosa admirada María do Cebreiro, pero como persoa podemos dar fe da súa xenerosidade, das súas atencións, do seu cariño, da súa inequívoca lealdade ás institucións e ás persoas que representan esas institucións, e con as primaveras que ten, pois lévao con un pulo, cunha dignidade, cunha forza estupenda. Por iso eu quero hoxe dicir, en nome tamén da Real Academia Galega, que é unha honra grande e que é un darlle os parabéns aos compañeiros da Fundación Otero Pedrallo e ao seu equipo de goberno por la decisión de que este ano se celebre a figura de Luz Pozo Garza. E, ademais, que nos acompañen na mesa tamén a persoa que representa o ano anterior, que neste caso é a figura de don Samuel, que é Samuel Lago, que é o presidente da institución, dunha das institucións grandes do folclore e da música popular galega, e, por tanto, o feito de que a Coral de Ruada estea hoxe aquí con toda a súa memoria detrás, pois tamén é un honor grande, tamén é unha tradición. Despois nos acompañan, como sempre, o presidente da Fundación, don Juan Luis Saco, e o noso secretario, Afonso Vázquez Monxardín, e pola miña banda, máis nada, só, ademais de saudalos, pois darlle a palabra para que leve o acto, como é tradicional, o noso presidente da Fundación, Juan Luis Saco, que nos acompaña. Señor presidente de honra da Fundación, señor presidente do Parlamento, autoridades, director xeral de Políticas Culturais, alcaldes, subdelegado do goberno, padroeiros da Fundación, dende hai xa 37 anos, por estas datas, hoxe coincidindo co día da festa do patrón
desta parroquia, San Pedro. A figura de don Ramón, que nos contempla e preside por gracia dun magnífico retrato situado ás miñas costas, que para o seu morredoiro recordo pintou o padroeiro desta fundación Premio Trasalva 2015 e ilustre veciño de Amoeiro, Antón Pulido, convócanos para honrar a súa memoria nesta súa casa onde el creou boa parte da súa obra, onde se artellaron boa parte dos traballos que forman o cerne do pensamento galego do século XX, personificado fundamentalmente por a xeración Nós, que está a piques de se converter en centenaria, e por onde pasaron todos os que tiñan algo que decir nos eidos que el cultivou. Como é o caso da premiada deste ano, Luz Pozo Garza, que antes de ser recibida por nós, foi recibida por don Ramón e doña Fita nesta casa. Recollendo o espírito acolledor de don Ramón, a Fundación, case que dende o comenzo da súa andaina, considerou que o xeito máis eficaz de honrar a súa figura era acoller aquí, como ela doitaba facer, a unha persoa ou institución que ao longo da súa traxectoria vital se distinguise por haber adicado o seu traballo e obra aos mesmos fins aos que o noso patriarca adicou a súa vida. Tradición que temos a honra de manter ano tras ano. Para iso foi instituído o Premio Trasalva, o Tempeño Trasalva, que neste acto estamos a entregar. Xa hai 2 anos foi o profesor Carlos Baliña, un estudioso da obra e figura de Otero, un oteriano que aínda hoxe segue a traballar na obra de quen foi o seu mestre. E o ano pasado foi unha institución nacida ao calor dos principios das Irmandades da Fala, que leva mantendo durante un século. Hoxe, a Fundación cree que é merecente de recibir este galardón unha muller, voz poderosa e sublime das nosas letras, e ser recibida nesta casa grande de Cima de Vila, a casa de don Ramón, coa mesma consideración coa que el a recibiu no seu día, e aceptando o concepto que el tiña dela dende moito tempo atrás, cosa de que eu son testigo persoal, porque, vou ler textualmente, hai preto de 60 anos, o 21 de agosto de 1960, Otero, nunha carta dirixida ao meu pai, dille, falando da poesía daqueles intres: nestora, a poesía faise dura e difícil. Escríbese moi ben e escolleito. Inda hoxe remato de ler nun xornal un poemiña levián de Luz Pozo Garza, en verdade xentil e fermoso como un chafariz. Polo aprecio que lle amosou en vida don Ramón e polas demais razóns que a Comisión de Goberno considerou e que están expostas na acta que será leída no seu momento polo secretario, cremos que certamos de pleno na nosa decisión. Para que nos enumere os seus merecementos e para que explique con moita máis autoridade e oportunidade da decisión do Consello de Goberno, a profesora María do Cebreiro Rábade fará a súa laudatio. Este ano, en que, segundo o camiño tracexado o ano pasado, celebramos a festa o derradeiro sábado do mes de xuño, a tardiña, para fuxir dos rigores do mediodía, esperamos non ter tampouco que nos resguardar, e parece que non, da chuvia como ano pasado no fermoso concerto que nos obcecou o Coral de Ruada. Ademais da entrega do premio, Patricia Arias Chachero, membro da Xunta de Goberno da Fundación, fará a presentación do libro Luz Pozo Garza, ese xeito de amor que chamamos Galicia. Un libro
que, como todos os anos, publicamos en honra da persoa a quen homenaxeamos. Como ano pasado, tampouco imos presentar ningún texto de don Ramón, pero a súa obra vai estar presente, con De Lorense Antigo e outras colaboraciones, un traballo de recopilación da periodista Maribel Outeiriño, que xa foi presentado durante a celebración do Abril Loteriano deste ano, que a Fundación puido editar gracias ao patrocinio de Deputación Provincial e que vai comentar Alfonso Vázquez Monjerce. E todos vostedes teñen tamén nas maus a edición non venal dun texto póstumo da prematuramente desaparecida Victoria Álvarez, referido a nosa premiada de hoxe, e a tamén poetisa María do Carmen Krukenberg, cun limiar de Xesús Alonso Montero. Voulle ceder a palabra para que nos logrose brevemente a Patricia Arias Chachero, despois do intermedio musical a cargo da soprano Olimpia Justo e o pianista José Fernández Carnicero, que interpretarán unha peza, Luz na noite, composta por este en honra de Luz Pozo, e cuxa partitura figura no libro. Donas e meus señores, que diría don Ramón Otero Pedrallo? Hai un par de meses, na Fundación Otero Pedrallo, recibimos unha chamada de teléfono moi especial. Don Xesús Alonso Montero, sempre agasalleiro con esta casa e coa causa outeriana, comunicábanos que viña a atopar un traballo singular. Son apenas unhas páxinas, dixo, pero creo que pode pagar a pena dalas a coñecer. O lelas comprendemos enseguida que, como tantas outras veces, non se equivocaba. Luz, cremos que non te podías quedar sen ler o que alguén que ti coñeciches, alguén próximo a ti, escribiu sobre ti. A importancia do achado viña determinada por dúas circunstancias. A primeira, que a Xunta de Goberno desta fundación acababa de concederlle o Premio Trasalba a Luz Pozo Garza, unha das dúas protagonistas das páxinas en cuestión. A segunda, e creo que non menos importante, é que o traballo apareceu mentres don Xesús ordenaba o arquivo de Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda, a súa compañeiro durante máis de 20 anos, a quen infelizmente perdemos hai xa 9 meses cumpridos.
Como terán vostedes a oportunidade de comprobar cando lean con calma as 32 páxinas de La cantiga de amigo gallego-portuguesa e su repercusión en dos poetas del siglo XX, Luz Pozo Garza e María do Carmo Krukenberg, o que nos ofrecía don Xesús, o que nos ofrecía a todos e hoxe teñen todos nas mans, era un meditado estudo redactado a finais de 2013, hai case 6 anos, que ten como protagonistas a nosa homenaxeada e a María do Carmo Krukenberg. Dúas voces sobranceiras da primeira xeración da poesía galega de posguerra. Na prosa deste cadernillo demostra a súa autora ser unha investigadora tenaz e extremadamente rigorosa, unha muller intelixente con capacidade de sintetizar e de expresar con palabras sinxelas a complexidade das súas conclusións. Sinala Ruiz de Ojeda que a poesía de Luz Pozo Garza caracterízase por 3 aspectos esenciais: o intimismo, a intertextualidade, é dicir, o diálogo permanente entre a súa propia obra e a dos escritores que frecuentou, e a interdisciplinariedade, isto é, a conexión entre a literatura e outras artes, sinaladamente a música e as artes plásticas. Eu, persoalmente, non podo estar máis de acordo. Na Fundación Otero Pedrallo, enseguida nos dimos conta de que non se equivocaba nas súas afirmacións. Luz, eu ignoro como foi en realidade de estreita a túa relación con Victoria, pero sei segurísimo que, se ela puidese, hoxe estaría aquí, connosco. Na súa memoria, recoméndolles a todos vostedes que lean con moita atención o seu traballo. Realmente paga pena. Moitas grazas. Seguindo cos libros, Alfonso Vázquez Monxardín vai nos glosar o libro do Otero Pedrallo, xa presentado, pero que está a disposición de vostedes. Previo pago de 10 euros. O libro que presentamos, este é un libro curioso, porque foi aprobado no plan de publicacións da Diputación no 2017, publicouse no 2018 e presentouse no 2019. É un libro que ten o seu aquel. Todos vostedes saben que Otero Pedrallo é un home que pasaba todo o día escribindo, e hai dúas facetas dela, a parte dos grandes libros de literatura ou grandes libros de ensaio que están aí aínda por descubrir e traballar ben. Un son os epistolarios. En Penzola hai máis de 10.000 cartas recibidas, o que supón que el tería que escribir 10.000 ou moitas máis, seguramente. E outro dos temas son os artigos de prensa. Otero Pedrallo é un colaborador de prensa, eu direi, casi compulsivo. O profesor Carlos Baliñas ensinounos a todo co seu parladoiro un pouco dese grandísimo escritor de periódicos que é cos seus artigos en La Noche. Hai outros xornais que viron a súa letra. El Heraldo de Galicia, que era a folla do luns da región nos anos 30-35, El Pueblo Gallego e outros. Nos, cando soubemos que Maribel estaba traballando, que tiña xa reunidos unha boa parte dos artigos publicados na región entre o ano 58 e 64, dixémoslle, Maribel, isto hai que sacalo. Por qué? Porque son uns artigos tremendamente fáciles de ler, é o Otero máis fácil, son artigos en castelán, pero isto non quita mérito ao autor, e é un repaso pola cotidianidade da súa memoria. Chámase os libros, a sección de Lorense Antiguo, e entón son evocacións personais ou de memoria prestada ao longo destes anos. A relación de Otero coa región é unha relación moi estreita desde os anos 20. Nos anos xusto despois da Guerra Civil publica como Santiago de Amaral tamén centos de artigos que están sin publicar, sin republicar, digamos, nesa especie de semi-inéditos ou de publicacións efémeras que é a prensa e que debemos de recuperar. E entón, esta primeira entrega, que xa digo que está aí despois a súa disposición ao sair cando tomemos eses viños e eses pinchos ao redor da premiada facendo así de gran familia oteriana, pois eu recomendo yo
sinceramente, porque me parece que está non só eses artigos, sino dúas evocacións, chamase de Lourenço Antigo e outras colaboraciones. Por que? Porque hai dúas elexías funerarias, unha de Cuevillas e unha de Ramón Cabanillas, tamén dignas de ter de coñecer, non? Decía que nos anos 20 a imprenta de la región publicou non só a revista Nós, que foi o primeiro lugar onde se publicou, sino a Teoría do Nacionalismo Galego en 1920, a editorial Galaxia, que montaron aquí Augusto María Casas e Xoán Rafael, como meu avó, como administrador, no ano 26, tamén se editaba na región, tamén se imprimía na región, o Purgatorio de Don Ramiro foi o número 1, unha obra de Otero Pedrallo. Entón, hai unha ligazón entre a imprenta da región e a memoria dos homes de Nós que hai que traballar ao redor da figura de Ricardo Outeiriño. Ricardo Outeiriño, que xunto con Florentino López Cuevillas e Vicente Risco formaban o núcleo director dese de Heraldo de Galicia, que se publica neses anos e do que Otero é un colaborador constante. Empezamos con esta, gracias tamén á colaboración de Galaxia, e entón esperamos seguir próximamente recuperando artigos de prensa doutros medios ou doutros anos. Nada máis. Gracias. A Fundación Otero Pedrallo, ao entregar o Premio Trasalva, entrega algo que non é material. O símbolo de Trasalva, do Premio Trasalva, é unha figura e, ademais, un libro que nós editamos con cariño, un libro sobre a homenaxeada. E ese libro sobre a homenaxeada pídolle a Patricia Arias Chachero que non lo presente. Ben, querida Luz, tívenme que pelexar con todos os membros da Xunta de Goberno porque todos querían subir aquí a presentar o libro. Susana e eu reivindicábamos que por dereito somos as mulleres, éramos as que merecíamos estar aquí presentando un libro que te homenaxea. O 31 de xullo de 1946, Otero Pedrallo asinaba un dos seus parladoiros na portal do xornal A Noche. Neste artigo, publicado 7 anos antes de que finalmente se imprentase en Buenos Aires o libro dos amigos, don Ramón recoñecía que levaba anos tentando escribir un volume no que poñer por escrito os recordos dos amigos máis queridos. Afirmaba que, aínda que semellaba o libro máis fácil de redactar, por moito que o tentaba, nunca daba pasado da primeira páxina. Hoxe subo a este estrado para presentar ese xeito de amor que se chama Galicia, un libro que os teus amigos queren ofrecerche no día que recolles un recoñecemento humilde, pero afectuoso e sincero, o que anualmente concede a Fundación Otero Pedrallo a aquela persoa da cultura galega que ten destacado pola súa entrega, traballo e compromiso. Seguindo a manda afectiva de don Ramón, na Fundación Otero Pedrallo tentamos entregarvos os homenaxeados un volume, un libro que, como de Otero, recolla unha colección de semblanzas e de recordos, de cariño e de recoñecemento. Velaquí o que hoxe che brindan a ti Alonso Montero, Rosario Álvarez, Xosé María Álvarez Cácamo, Carme Blanco, José Luis Fernández Carnicero, Franco Grande, Víctor Fernández Freixanes, Aurora López, Manuel Lourenzo, María Novo, Andrés Pociña, Claudio Rodríguez Fer e Olivia Tudela. Todos eles coñécente ben. Todos eles, como a todos nós, querente ben. Cada ano, cando comenzamos a recoller as colaboracións deste volume colectivo, sempre nos sorprende ver como os amigos ofrecen, en ben pouco tempo, todo hai que dicilo, o mellor que teñen. As palabras, os recordos, a súa voz. Eu non sei se lle resulta doado ou se, como a don Ramón, a prosa se lles atasca, pero sei seguro que o resultado é sempre, para os que o lemos dende fora, sorprendentemente enriquecedor e emotivo. Agardo que o presente deste ano sexa para ti algo próximo que describo. Ameazoume Afonso Vázquez Monxardín con que non debía excederme no tempo, e supoño que xa o estou facendo. Pero non quero rematar sen facerche ver que hoxe estou aquí en representación dos centos, milleiros,
de amigos anónimos que ti tes por toda Galicia. Refírome ás túas lectoras e lectores. A eles represento cando digo que queremos sumarnos a esta homenaxe que tanto mereces. Esa quinta muller, creo que non me equivoco, que recolles un premio Trasalba. As túas antecesoras foron Pura Vázquez, Antiacal, Cristina Pato, perdón, non teño escrito, e Olga Gallego. Sei que todas elas, igual que a min, igual que todos os que estamos aquí, nos sentimos moi orgullosos de terte hoxe aquí nesta mesa. Parabéns por tanto traballo e tan bo. Moitas grazas. Despois desta presentación tan emotiva que rematamos de escoitar, vamos a ceder a palabra a quen coñece moi ben cal é a trayectoria e o valor real que ten Luz Pozo Garza. Pídolle que suba a pronunciar a súa laudacio María Tocebreiro Rábade. Autoridades, amigas, o traballo dos poetas ten algo de aceptación e algo de desafío. Algo de aceptación porque para escribir poesía hai que se someter inevitablemente ao carácter temporal da linguaxe. Non sen razón hai quen pensa que é a lingua a que nos aprende o sentido do tempo, pois ela é a que nos obriga a colocar necesariamente unhas palabras detrás das outras. É aquí onde cobra todo sentido a definición que Coleridge, era unha definición que moito lle gustaba a Eliot, dera do poema como a disposición das mellores palabras na mellor orde. É así como os poetas nos aprenden a ler, considerando o valor irreemplazable de cada palabra para nos abrir unha fiestra ao mundo, dándolles valor a todas as súas verbas, polas que chaman non como se fosen nomes comuns, senón como se fosen nomes propios. Digo isto porque a muller que hoxe homenaxeamos veu a vida cun nome que en certo sentido xa era un mandato. Sería tentador atopar nel as chaves da súa poética. A capacidade de ollar na palabra luz, escribo para ver, como dixera Gambó. A sabedoría fluida e insondable da auga a reflectir a lúa chea dentro do pozo, así pasan todas as cousas, lembraba Ferrín evocando a Heráclito e Cunqueiro, e a elegancia branca e animal da garza, que lembra suavidades, versos de trovadores tempos idos. Houbo con certeza aceptación no destino vital e poético da poeta que celebramos, pero tamén houbo ousadía. A miúdo, os acenos de verdadeiro desafío chegan ao mundo vestidos de número e de medida. Esa é unha lección que poucos escritores poden dar. Pero a escrita de Luz Pozo, tan atenta ás leis da escansión, ao mesmo tempo non coñece límites. Velaí o paradoxo, unha muller que demostra en cada verso a súa capacidade de escribir literalmente de oído, con esa naturalidade e ritmo que só posúen os escritores dotados de sentido musical, atravesou en toda a súa traxectoria os límites impostos polos xéneros. Luz Pozo puido dar ao prelo 5 sustanciais libros de pensamento poético, A bordo de barcos sin luces ou Mundo poético de Luís Pimentel, Álvaro Cunqueiro e Herba aquí ou acolá, Galicia ferida, a visión de Luís Seoane, Diálogos con Rosalía, Ondas do mar de Vigo, Erotismo e conciencia mítica nas cantigas de Amigo, e 3 poetas medievais da ría de Vigo. Non por casualidade publicados nos anos 90, decenio no que comezou a abrollar en Galicia unha vizosa xeración de mulleres poetas, os títulos destes ensaios falan en por sí. Non son únicamente brillantes exercicios de aproximación á escrita dos autores neles convocados, senón tamén poderosas poéticas da propia autora. Un bo poeta mídese pola escolla atenta das súas influencias, de novo a aceptación, e escríbese unha e outra vez a si mesmo ou a si mesma a través do que lé. Podería ter invocado a Rosalía de Castro, fareino algunha vez máis, nesta laudatio, non só a poeta, tamén a dramaturga. Polo uso do diálogo nos seus textos, comprendemos ben non só a excelente actriz que debeu ser, Rosalía, senón tamén
a memorable dramaturga que perdeu o mundo, a xulgar pola peza romana da que só conservamos o nome. De novo, Luz Pozo tivo máis fortuna, é autora dun poema tráxico, Medea en Corinto, que viu publicado no ano 2003, aínda que a fortuna sería maior se puidésemos asistir a unha transposición escénica do poemario, todo el debedor dunha asimilación moi persoal e atreveríame a dicir mesmo que moi rosaliana da traxedia grega. E o desaproveitado vínculo entre a poesía e a escena galega ten, como sabemos, a Xoana Torres como protagonista, autora de pezas fondamente anovadoras no contexto da historia do teatro do século XX, abonda con pensar na radical contemporaneidade da outra banda do Iber, ou dun hotel de primeira sobre o río, a Torres dramaturga segue á espera de actualizacións escénicas que lle fagan xustiza. Rosalía de Castro, Xoana Torres, Luz Pozo, todas tres se interesaron pola arte teatral porque saben que en boa medida a poesía é un xogo de voces. A Medea de Pozo é tan liberadora para o discurso poético das mulleres como o fora a Penélope en verso de Xoana Torres. Reparemos a este respecto nun pequeno milagre. As grandes poetas galegas, e algunhas hai, adoitan anticiparse en décadas o pensamento político e filosófico sobre a condición das mulleres. Fixo Torres no seu citadísimo Eu tamén navegar, precedido dun verso menos citado pero non menos importante. Existe a maxia e pode ser de todos. Compre lembrar a este respecto que recentemente a historiadora da Universidade de Cambridge, Mary Beard, xogaba a destecer o mito de Penélope ao lembrar a pasaxe homérica na que Telémaco, o seu fillo, silenciara a súa nai, tomada como proba dunha longa tradición de borrado cultural da palabra das mulleres. Volverei agora sobre a maxia, mas quero primeiro apuntar que o verso de Xoana Torres foi escrito, de novo, nos anos 90 do pasado século. Con iso que procuro expresar é que, como sostiven nalgures para María Mariño, tanto Xoana Torres como Luz Pozo Garza son, tamén, en boa medida, poetas dos 90. Regresemos novamente a Medea en Corinto. Co mesmo título da obra de Pozo, coidadosamente editada por Aurora López e Andrés Pociña, especialistas na súa obra, a peza fora antes ópera 2 veces. De novo, con Luz Pozo, compre atender o trasfondo musical da poesía, mais a súa intelixencia literaria brilla sobre todo na decisión de contraescribir un personaxe tan impactante como Medea, procurando mostrar a historia non contada. O século XX foi o século de Antígona, e nisto o século XX segue a Hegel. Así o demostra a filósofa Judith Butler, que o seu xeito volve ao desprazamento que a modernidade filosófica opera sobre a traxedia de Aristóteles. Aí onde a poética grega situaba a Edipo no centro, nun ciclo que clausurará tamén brillantemente Freud, a estética de Hegel recoñece que Antígona encarna o conflicto tráxico en sentido moderno, pois o seu do con Creonte non consiste, parafraseando a estética hegeliana, no conflicto entre o ben e o mal, senón no conflicto entre dous bens. Cando hai un conflicto entre ben e mal é doado escoller, o problema é que normalmente estamos lidiando entre conflictos de bens. Porén, como falar de Medea? O seu crime é moito máis terrible que o de Antígona, pois para exercer a xustiza revoltase contra a súa propia carne. Que a xustiza na Grecia antiga era unha cousa terrible, para nada relacionada coa ecuanimidade, demostra ás claras o estudo reivindicando a Clitemnestra, vinganza ou reconciliación de Kathleen Comar, en teses que retoma libremente María Xosé Agra o fío da lectura que María Xosé Queizán fai da xustiza pola man. E de novo vemos erguerse ante nós a audacia de Luz Pozo, que dialoga co retorno de Medea ao pensamento poético e político do século XXI, anticipado na célebre Medea de Christa Wolf e continuado en novelas tan suxestivas como a recente Circe de Madeleine Miller, onde non por casualidade se ensaia un apócrifo encontro entre a amante, Circe, e a muller lexítima, Penélope, arredor dun tear. E acábanse levando ben, que é o curioso. Mais quixera reparar agora noutra pasaxe da devandita novela. A feiticeira da Cólquide, terra de meigos, vai visitar a súa tía Circe a illa de Ea, moi próxima dos perigos de Escile e Caribdis, onde foi desterrada polo seu pai, o Sol. Dúas desterradas, dúas estranxeiras, dúas meigas en diálogo. E en Medea saberá pousar tamén libremente Luz Pozo Garza os seus ollos de poeta. Un personaxe expulsado do reino de Iolco en camiño ao seu propio reino, o de Corinto, onde agarda a traxedia do abandono e, sobre todo, o seu xeito de se sobrepor a el.
Velaí, ante a ollada atenta da autora, o nó entre desexo, poder e vinganza, o carácter inevitable dun certo xeito de experimentar o amor, que o volve tráxico. De novo, o desafío, mais tamén o decoro, pois ese resulta ser un elemento central na poética de Luz Pozo Garza. O decoro, por certo, que o historiador Ricardo Carballo Calero recoñece nos cantares gallegos de Rosalía de Castro, unha virtude antiga que, como os clásicos sabían, afecta a moitas dimensións, desde a estética, a modal ou a ética. Medea, como as raíñas galegas que apenas houbo na historia, fala como unha muller nobre e por momentos case como unha deusa. Iso se non soubésemos que a mortalidade é a condición fatal da voz humana e tamén a razón pola cal a voz nos conmove. Na novela que citei de Miller, ela presenta a emerxencia do deus Apolo como a aparición non só da luz, senón tamén da voz. En unha fermosa amplificatio dun verso de Homero, Miller revélanos que a meiga Circe, filla do sol divino e dunha ninfa non tan divina, pode ser escoitada con agrado e sen terror polos seres humanos, porque a súa voz non é totalmente divina, a súa voz ten algo de humano, e esa é a razón pola que a voz conmove, non? E é cálida. Como acontece con todas as obras maiores, hai moitas chaves de acceso á obra poética de Luz Pozo, mais se tivese que sinalar algunhas, deteríame nas seguintes. En primeiro lugar, sinalaría a importancia que na súa poesía acada a dimensión interartística da literatura. Hai unha escoita moi intensa das artes plásticas na obra de Pozo. Esa escoita toma por veces a forma de écfrase, esa descripción que a arte fai de determinadas obras escultóricas, pictóricas, na que Cunqueiro, por exemplo, era un verdadeiro mestre. Lembremos, entre outros, o seu magnífico poema titulado como o cadro homónimo Cabeza de home de Antonelo da Mesina. Tamén ela sabe que o poema pode pintar con palabras, que o poema pode recrear, como no homérico escudo de Aquiles, a plasticidade dos obxectos do mundo, pois el mesmo o poema é obxecto. Todo o seu códice calistino é unha grande écfrase que celebra a singularidade dun libro que funda un camiño. Pero, ademais, a autora fixo dialogar habilmente o debuxo coa poesía en sinalados segmentos da súa produción. Faino desde os libros primeiros en castelán, antes do inaugural Paxaro na boca. En primeiro lugar, coa viñeta de Xosé Sesto López, que recrea fermosa e libremente a Dánae, no poemario Ánfora. En segundo lugar, coa inmensa obra de Lugrís en El vagabundo. E a impronta do diálogo entre poesía e pintura, ut pictura poesis, na lembrada sentenza de Horacio, a quen tamén lle debemos a teoría do decoro, chegará ao seu esplendor no concerto de outono, onde a autora nos agasalla cunha serie de ilustracións propias que saben adentrarse con pulso firme mesmo na aventura vanguardista do caligrama. A segunda chave de acceso á poética pozogarciana é a fondura co que a súa obra dialoga co que os antigos chamaran o xenio do lugar, genus loci. Non só porque en Ribadeo, Luz Pozo demostra que os lugares natais buscan que os canten. Tamén porque o que Valente chamara o material do canto precisa asentarse nunha teoría e nunha práctica poética do lugar. Se a traxectoria da autora se distinguiu pola súa estancia, e emprego moi a mantenta o termo estancia, en lugares de tanta fondura como os de Ribadeo, Viveiro, Larache, Vigo, A Coruña ou Lugo, a mención destes ou doutros, o Caurel, Compostela, na súa obra poética transforma como en poucos poetas a existencia en vida verdadeira. Pois o poema é o lugar que sinala este tránsito, o da existencia cara á verdadeira vida, precisamente en virtude da súa misteriosa aliaxe co lugar. E así están os poemas de Luz, nese diálogo entre situacionalidade e abstracción propio da grande poesía moderna, sinalando cara topónimos que son, porque o poema os di e os recoñece, nomes sagrados, rapazas de Xunqueira, nesta rosa, como a Rosalía de Castro dos Cantares puidera recoñecer e sinalar a beleza das mulleres mareiras de Cee, de Noia ou de Rianxo no seu celebrado poema da Romería da Barca en Muxía. Esa intelixencia, esa elegancia, esa delicadeza e ese sentido da medida, insisto, téñeno poucos poetas. E eses son os dons que adornan a Luz Pozo, non só como autora de 14 libros de poemas, os que compre engadir dúas coidadosas poesías reunidas, unha reunida e outra completa, senón como autora dos de Banditos 5 ensaios, e direino tamén, pois o personal e político, como nai,
Direino porque, igual que Rosalía de Castro escribiu os cantares moi pouco despois de ter a súa primeira filla, e quizáis foi ser nai primeiriza o que a levou a recobrar a sabedoría antiga daquelas cantigas que reescribiu, e cito, guiada só por aquelas palabras cariñosas e aqueles xiros nunca olvidados que tan docemente resoaron nos meus oídos desde a cuna e que foran recollidos polo meu corazón como herencia propia, o que quere dicir, noutras palabras, que a poesía está vinculada á verdade e por iso é un dos milagres deste mundo. Así o recoñecera o mesmo Pimentel que lle aprendeu a Luz Pozo a importancia do sentido da memoria no poema. A poesía, nunca esquezamos esta lección, ten o poder de transformar a simple existencia en verdadeira vida. Probablemente esta foi unha aprendizaxe da propia traxectoria biográfica da autora, onde sobrancea a inesquecible historia de amor con Eduardo Moreiras. Unha historia a que nunca foi alleo o propio amor dos dous á poesía, até o punto de que, como sostén con beleza Carme Blanco no seu limiar a obra completa da autora, o seu encontro deu lugar, e cito, a creación dos dous autores, un lugar no que acabará conformando, no esencial, dous inmensos e recíprocos poemas de amor total que se miran un ao outro, reflectindo en holograma sucesivas imaxes dos amantes. E como antes anticipaba, ademais da Luz Pozo Garza amante e amada, a Luz Pozo Garza nai comparece nas dedicatorias dos poemas e moi especialmente nas 12 composicións publicadas no ano 1959 en Vida Gallega, nas que, por dicilo de novo en palabras de Blanco, mes a mes, como nun diario, construí un calendario para ir anotando as vivencias da maternidade que se agolpan confusas no corpo e na mente, asombradas ante o empuxe irresistible do xurrar da vida. Tense falado adoito do revolucionario que foi ese magnífico libro de Xela Arias, Darío a diario, mais a obra de Luz Pozo confirma, unha vez máis, que, en certo sentido, Pozo xa era unha poeta dos anos 90 antes dos anos 90 ser chegados. Direino doutro xeito, cando a crítica da fin do pasado século comezou a escribir sobre as múltiples manifestacións da sensualidade e do erotismo das poetas daquela hora, de Lupe Gómez a Emma Couceiro, de Olga Novo a Yolanda Castaño, quizáis non reparou abondo en que acaso a primeira e máis eminente representante desa beta do dicir na poesía galega contemporánea fose xustamente Luz Pozo Garza. Se calibramos a grandeza dun poeta pola elección das súas influencias literarias, diremos que Luz Pozo escolleu ben. A súa poesía fai súas as obras de Rosalía de Castro, Luís Pimentel e Álvaro Cunqueiro, e iso non é pouco dicir. Mais non deberíamos exaxerar o valor da tradición na construción e apreciación crítica dunha catedral poética como a que hoxe celebramos. Se todas as persoas que len escriben, non habería árbores no mundo para tanto papel. E compre lembrar sempre que Rosalía de Castro compuxo os seus cantares sen agardar a ter detrás unha tradición literaria consolidada en lingua galega. Por iso mesmo, o que é preciso hoxe, ante todo, honrar é a excepción da sabedoría e do talento, ou, en palabras, de novo, do ilustre historiador Carballo Calero, a nobreza espiritual e a elegancia sentimental que presiden a obra dos grandes escritores de todos os tempos e lugares, que é, sen dúbida, o que Luz Pozo Garza é. E agora, para suliñar o que nos ten dito María do Cebreiro Rábade, pídolle a Afonso Vázquez Monxardín escoitar os versos de Luz Pozo Garza. Evocación. Agora que emprendiches navegación de altura, sen cartas nin sextantes, polas rúas celestes cara ao Santo Grial, nunha adorna araucaria igual a ti en idade e en materia de morte. Agora que dominas os espacios e é posible o feliz refrixerio nas fontes onde agroman os ríos benamados do Pico dos Ancares, onde é sagrado a Cebro, a Santa Tegra, rosácea de 6 pétalas na chuvia occidental, e podes contemplar o río Miño fluindo entre dúas terras labios dun cancioneiro.
Evocamoste agora en Trasalba de acantos e loureiros, Acrópole da patria, ideas que tomaron forma de identidade, nese xeito de amor que chamamos Galicia, nesa cítara gris, nesa música escura e luminosa que nos traspasa o norte, nesa sorte de morte. Primavera. En Trasalba ofrecían as labercas a fragilidade do canto, o sinal onde os ventos convocaron un día as fronteiras do Abrente, coas dádivas de Ceres e de Baco. En Trasalba, o clario testemuño, un río fidelísimo, precipita nunha canle a nosa historia. Alí se anticipan todas as primaveras e os outonos chegaron mesmo un rito na ordenación dos días e as colleitas a solaina do pazo onde principia un reino. Alí, as palabras lúcidas poden esclarecer o destino dun pobo, na voz dun patriarca. El dixo: hai unha patria e unha terra, e puxo por escrito a custodia da fala, da chuvia, do centeo, o legado do espírito, tanta fidelidade. Desconcerto. Primeiro foi a aurora emisaria da luz, un instante sagrada, cando o fulgor da patria soaba como unha arpa gaélica na ofrenda das fisterras. Despois quebrouse o canto, chegaron as consignas insidiosas, no signo dos tambores, na índole das bandeiras, na mañá violada. Tanto manto de loito, tanto pranto, tanta noite cegada, tanta porta pechada, morte sin cada leito, nun tempo de borralla, sin saba, sin responso, sin mortalla. O vento desnortado espallou desconcertos pola boca ribeira, secaron os parrais, e cegaron amieiros, e talaron carballos, bidueiros. Solpor. Sábese que en Trasalba moraron as palabras tutelares no tempo do silencio. A tarde declinaban na liña dos salgueiros, na curva inmorredoira das glicinias, na sombra das camelias, xunto á fonte Castalia. A chuvia mainamente petaba nas vidrieiras daquel outono anticipado. Velei a man da dona no acender dunha lámpada. Sobre da mesa, aberto un libro de Virxilio no silencio do pazo. Na solaina, ollaba o patriarca o coto novelle, a luz occidental, a derradeira carta de Daniel, a patria en vela, e pronunciaba os nomes que non borrara a morte. Ás veces, no crepúsculo, na lembranza dun soño polas torres do oeste, falaba a Rosalía. Camiñaba, fuxiría, somentes a sombra esguía.
E agora vamos co cerne do acto. Vamos facer a entrega do premio. O premio non é unha sola peza, son varias. Vamos facerlle entrega desas varias pezas que non teñen máis co valor simbólico do afecto con que a Fundación Otero Pedrallo acolle nesta casa de Trasalba a Luz Pozo Garza. Fáltame algo importantísimo, que é a lectura da acta, que se me pasou por completo. Constituída a Comisión de Goberno da Fundación Otero Pedrallo como xurado para a concesión do Premio Trasalba 2019 na súa 37ª edición, o 22 de marzo de 2019, ás 11:30 da mañá na sede do Liceo Recreo Ourensán, estando presentes don Juan Luis Acocid, don Pablo Sánchez Ferro, don Iago Seara Morales, don Antón Vidal Andión, don Amabel Montaña, dona Patricia Arias Chachero, don Eduardo López Pereira, don Alfonso Vázquez Monxardín, actuando como secretario do xurado, e despois de valoraren varias interesantes propostas, acordan por unanimidade outorgar o galardón Trasalba 2019 a poeta Luz Pozo Garza. Para a escolla tivéronse en conta varias razóns que sintetizaremos en dúas. Unha, non menor, ser Luz Pozo unha poeta oteriana, por amiga de Otero e de Fita, por admiradora e difusora da obra de don Ramón, e por outra, dun dos máis belos poemas a súa ausencia, Consagración de Trasalba, incluído no libro Códice Calixtino. Pero tamén, fundamentalmente, por ser, xulgamos, a poeta máis importante do panorama lírico galego, a decana e máis frutífera e sublime das nosas voces poéticas. Nacida en Ribadeo en 1922, segue en plena actividade creadora, pois ven de editar Pazo de Tor, poemario evocador das raiceiras familiares na terra de Lemos, e isto 70 anos despois do seu primeiro libro, Ánfora, publicado en Vigo en 1948. Poucas persoas poden chegar a ter unha traxectoria tan dilatada e vizosa. Ten no seu haber máis de 20 libros, poemarios, numerosa obra de ensaio sobre cuestións de literatura galega, é docente de profesión, membro da Real Academia Galega desde hai 23 anos e foi galardoada cos principais premios do país, premios da crítica, da cultura galega, etc. A poesía de Luz, desde unha visión moi íntima e persoal, achega as nosas letras unha sensibilidade fonda e inzada de sensualidade na que o amor, o desacougo existencial, a liberdade, a patria e a morte se entrelazan e tecen obras de sublime autenticidade e madurez. De todo o cal, como secretario dou fe. Ourense, 23 de marzo de 2019. O premio ten varias pezas e vamos a entregar a peza principal, a peza que a que sustitui a xerra que facía Isaac Díaz Pardo hai tempo, e que é unha imaxe de don Ramón, ao que nós familiarmente chamamos un Ramonciño, que en bronce de Manuel García Buciños. Para facerlle a entrega, tendo en conta que temos a segunda autoridade de Galicia aquí sentada na primeira fila, pídolle ao señor Santalices que lle faga el persoalmente a entrega a Luz Pozo.
Moitísimas gracias. E como certificación do premio non pode faltar o diploma. Diploma que, por certo, ten unha obra de Luz Pozo Garza. Vai facerlle a entrega, vai facer o presidente de honra da Fundación Víctor Freixanes. E aquí está o libro. O libro, este é un exemplar único que ven nunha caixa e que vai firmado por todos os membros do padroado que asistiron á xuntanza de hoxe. Vou entregar eu mesmo. Por último, todos os anos recordamos o premiado do ano anterior. O premiado do ano anterior foi a Coral de Ruada. E a ela vamos a entregar un álbum que recolle a festa, o acto do ano pasado. Vou entregar este acto, este álbum, ao presidente da Coral de Ruada, Samuel Lago. E agora cedémoslle a palabra a Luz Pozo. Queridas amigas, queridos amigos, queridos todos, na lembranza de don Ramón, o meu querido Ramón Otero Pedrallo, na súa lembranza, no seu recordo, no recordo da súa sabedoría, do tanto que aprendín, o pouco que podo aprender del, e que o teño sempre no recordo, no corazón, na miña, no meu futuro, do tempo que me queda de vivir. Hai moita xente que, algunha xente que está rezando para que vive hasta os 100 anos. Eu agradezo moitísimo, pero tamén quero a vellez que teño, tamén a quero mimar, a quero consolar, a quero agradecer. Gústame a soedade. Estou por as moitas noites soa e os meus fillos me queren moito e están sempre pendentes de min, pero a min gústame tamén a soedade e a amo. A soedade é maravillosa, a soedade e a vellez tamén é maravillosa. Eu son feliz con meus 97 que cumplo agora e coa vida que pasei recordando a villa, porque como lle dicía eu a María do Cebreiro, todo é non hai pasado, presente e futuro, é todo o mesmo. Cando termina o pasado de ahora mismo, non o sabemos, é o presente. Cando empeza o futuro, tampouco sabemos, o futuro está
entrando continuamente, entonces todo é o mesmo. Esas particiones, esos repartos que hacemos, esas divisións que hacemos, as facemos para podernos entender na vida normal, pero non existen. O que existe é a unidade do amor, a unidade da amistade. Me gustaría a mí neste momento poder decir os nombres de todas as persoas que conozo e de todas as persoas que me fixeron o pouco que son. Pero iso xa se sabe que é imposible, sobre todo a miña idade. É imposible, pero doe, cando non se pode recordar, doe. Ahora mismo eu querería falar de un profesor que quixo moitísimo, Otero Pedrallo quixo moitísimo, foi profesor del no Instituto de Ourense, pero neste intre non me podo acordar, sendo, ademais, primo carnal da miña avoa. A miña vida pasóuseme nun soplo. Parece que 97 anos, que unha cousa larguísima, enorme, un camiño que non se acaba de recordar nunca, pois non. É unha cousa tan breve, tan rápida, que me parece que sou aquela nena dos patines da bicicleta. Estou así recordada por mí mesma, vestida sempre de mariñeira, antes da guerra, despois da guerra. Cando saín de Viveiro na guerra, no tempo da guerra, iba vestida de mariñeira sempre. A miña nai, como estivo tanto tempo no estranxeiro, sobre todo nos Estados Unidos, ali as rapaciñas e os rapaciños andaban con mariñeiras, blusas mariñeiras. Eu tiña a blusa mariñeira branca, azul e vermella. E así marchei cando o movimento chamado nacional. E cando regresei 2 anos despois, en 1940, isto foi no ano 39, terminada a guerra no 39, cando regresei no ano 40 a Viveiro outra vez, as miñas amigas, todas de rapaciñas, decían: ven Lucita Pozo, chega hoxe Lucita Pozo. E Lucita Pozo chegou igual que cando saiu de Viveiro aos 14 anos. En cambio, elas iban xa co seu mociño, cos seus taconciños, e xa de rapaciñas grandes, xa de mulleres. Entonces, o tempo non é nada, é según se mida. Se mides con mariñeiras, eres unha nena. Eres sempre unha nena. E se o mides como de verdad, de sair de un tempo, entrar noutro, e aspirar a ser maior, entonces o tempo corre. Bueno, querería decir moitas cosas, pero é que non podo, porque me encontro deshabitada nesto de dar as gracias, e sobre todo ás persoas, recordar os nomes, e decir que non merezco isto, que é totalmente inmerecido, de verdad, o digo, non o digo como se soe decir así para sair do paso, non, o digo de verdad. Eu non me sento merecente de todo o que me estades facendo, nin fixen nada extraordinario, fixen o que tanta xente pode facer, escribir uns libriños, alguna cousa, e nada máis. Pero, en cambio, teño unhas mestres que son moitos dos que estades aquí, son os meus mestres, pero xa non digamos de Rosalía, como se chama outro, Pimentel e Rosalía. Esos son os meus mestres, sempre os estou recordando. Me gustaría ler algo, pero tampouco non sei se podré ler. A Pimentel le chamo el, e a Rosalía le chamo ela, nada máis. Entonces digo: entramos no teu reino de íntimas resonancias, seduces no xardín cos teus entes amados.
Borlín en traxe de veludo, en chinelas de raso, a pasar sobre o céspede sen pisalo igual a un bimbio de ouro. Príncipe dos crepúsculos boreales, igual a un bimbio de ouro de seducción no ambiguo. Borlín en traxe negro de veludo antes de que renuncien as caléndulas ao misterio da tarde, antes de que as estrelas se desvelen impasibles, antes de que o silencio se anticipe o toque de oración e as dalias mortas. Soñaría o poeta nun estasiado parque. Teño medo, dicías. Ela está aquí con nós, esluída na noite, ata desfalecer nunha lánguida mágoa de amor. Non podería darlle Borlín o paxaro de prata das urnas arquetípicas, nin facer o milagre de escoitar as camelias. Ela está morta na súa alcova, na mística da fala, sempre de cara á sombra. Levaría no dedo o lexítimo ouróboros dun eterno retorno, sempre de cara á patria en sombra. Teño medo, dicías. E ora para terminar. A mamá. Historias fidelísimas. Vivimos nai da luz de memorias durables ou de cousas de fábula. Vivimos de guardar a pureza da neve que apañamos acaso nalgún día de inverno. E cando miro as follas xa perdidas daquele outono que se reconcilia, lémbrome que poñías no teu poema escrito polas noites os motivos da alma, a morte do teu fillo na guerra e a lesión dos humildes nese eterno retorno que nos fire e consagra como seres humanos. E agora, na da luz, andas nese misterio que non se furta as almas, pois foron renovadas as pedras sobre as pedras para vencer a morte. Así o dictaba sempre dende as jaulas, onde quedou intacta a vida toda. E nós a reescribimos con amor e éramos novos, e os labios inocentes repetían o Stabat Mater e outros compromisos. Pois sabías que a letra entra só con amor, e así prende, e convoca, e dinamiza, e xamais se extingue. Nai querida, na túa indefensión de muller reservada, dominabas querencias estelares e ás veces profecías, pois vivías nas ondas da evidencia na armonía do cosmos, no esplendor da beleza meditada, dende aquela alegría melancólica que era o teu atavío. Nai tan querida, agora que ando a sentir a chuvia do tempo nestes vidros, atrás quedan as aves na luz de algún domingo ou no pazo que súbito se me acende a desora. Pois no extremo da noite chega un vento ferido e logo nin se sabe que foi das nosas vidas. Bueno, despois de falar luz, xa non hai máis que decir. Únicamente darlle as gracias a todos os que contribuíren, empezando polos músicos que tan desinteresadamente
e invítalos a todos a que compren os libros e fáganse coa cunca para poder degustar o viño con que nos obsequia a Vega, como se di, a adega experimental de Galicia. Juan Casares, que me perdone porque non recordo as siglas exactamente. O xamón que nos invita a Coren e algunha cousa máis que hai. Pero así como nos convocou Don Ramón, como todos os anos, vainos tamén despedir coa súa voz. Vamos a escoitalo e ímonos. En nome de toda esa bela, esa fermosa Galicia, en nome sobre todo desa tarefa gigantesca hai que facer, levando sempre, como decía Curros, un cantar nos beitos e un estrela na frente, eu vos pido que destas xornadas quede un pouco máis que unha ledicia de lembranza, que sexa unha especie de fortecimento da vontade austera, rexa, doce ao mismo tempo con todos, a fin de que podamos, co tempo, podan ver as xentes destes novos tempos que se aveciñan, como nas beiras do Atlántico, aquelas primeiras palabras dos poetas que sempre nos aconsellaron, porque os poetas, en opinión de moitas xentes moi abastecidas na vida, son os revolucionarios e veñen a trastocalo todo, cuando a historia do escrito, a historia derradeira das civilizacións e das culturas demostra todo o contrario. Os poetas o que veñen é a reintegrar un orden que debía existir do mundo. Foi a ambición, foi o diñeiro, foi a opulencia, foi a vanidade, foi o que destrozou as íntimas relacións dos povos. Solpor. Sábese que en Trasalba moraron as palabras tutelares no tempo do silencio. A tarde declinaban na liña dos salgueiros, na curva inmorredoira das glicinias, na sombra das camelias, xunto á fonte Castalia. A chuvia mainamente petaba nas vidrieiras daquel outono anticipado. Velei a man da dona no acender dunha lámpada. Sobre da mesa, aberto un libro de Virxilio no silencio do pazo. Na solaina, ollaba o patriarca o coto novelle, a luz occidental, a derradeira carta de Daniel, a patria en vela, e pronunciaba os nomes que non borrara a morte. Ás veces, no crepúsculo, na lembranza dun soño polas torres do oeste, falaba a Rosalía. Camiñaba, fuxiría, somentes a sombra esguía.